que esta é a primeira obra do Plan Concellos 22 que se remata. Non é habitual que en agosto estén xa finalizadas as obras do Plan Concellos do ano en vigor. O Plan Concellos é ese instrumento que permite que os concellos poidan decidir en que invisten, e en Vilanzoán, dende logo, o Concello de Vilagarcía está facendo un enorme esforzo e usando unha parte moi relevante do Plan Concellos para investir neste lugar que é tan importante no Concello. Calquera que veña agora a xogar a Vilaxoán é que ten un campo no que se cambiou a erva fai pouco, ten unha nova cuberta, se arranxaron os muros que estaban mal, se arranxaron baños, é dicir, se fixe un esforzo inversor moi importante. Creo que o deporte é un elemento fundamental para construir unha boa sociedade, por lo tanto, pues me sinto satisfeita de que o Concello de Vilagarcía pois decidira usar o Plan Concellos, non, para seguir investindo en Vilaxoán. De feito, nestes anos temos investido 1.200.000 euros en Vilaxoán a través da decisión, non, do alcalde de Vilagarcía, en todo o que ten que ver con equipamentos e actividades deportivas, pois tamén cerca de 1 millón de euros en Vilagarcía.